Veciño de Vigo denuncia danos na súa vivenda por mor do derrubamento do edificio do lado. A empresa encargada das obras tiroulle parte da súa casa abaixo e di que ata o agrediron cando intentou paralos. ¡Que estoy aquí debajo! ¡Que estoy aquí debajo! Falamos en exclusiva co constructor, que o nega todo. Respecto a las manifestaciones que hace Quino y su familia, son falsas desde la primera hasta la última palabra que dice. Guerra aberta. Hoxe, no termómetro. 12:54 minutos do mediodía, seguimos aquí en directo no Termómetro. Bueno, pois dous protagonistas ten esta guerra aberta un veciño e o constructor da obra que está pegada á súa casa. Spoiler, a cousa de momento non está saíndo moi ben, non? Pois non, Rocío, todo comezou en febreiro de 2021, cando parte dun edificio abandonado na confluencia da rúa República Argentina coa rúa Areal derrubouse sobre o patio dun ximnasio. Pero esta situación non era nova. Dende hai décadas, esa parcela e os inmobles contiguos estaban en estado de ruína ou abandono. O edificio abandonado chegou a ser declarado en ruína, recibiu orde de demolición e contaba coa autorización xudicial para eses traballos. Pero o conflito actual céntrase no único residente da vivenda contigua. Joaquín Abreu denuncia que os traballos de demolición comezados o mes pasado causaron graves danos na súa casa. Filtracións de auga, retirada dunha parede de pedra e mesmo destrución parcial do seu soto. Abreu asegura sentirse vítima dun acoso inmobiliario ao sospeitar que a intención é que abandone a súa vivenda para facer un proxecto constructivo a continuación. Dende o Concello afirman que a obra ten licenza municipal e que se concedeu coa condición de que a propiedade repoña a situación previa unha vez executado o derribo. Pero a tensión vai en aumento. Joaquín mesmo denuncia agresións por parte do xefe de obra, pero a el tamén o acusan de atropelar un operario deses traballos. Imos ata Vigo porque ti estás, Óscar, no ollo do furacán. Situación límite a que temos en Vigo. Estamos vendo agora mesmo unha máquina que está aí pois facendo o derrubo deste número aquí ao lado da República Argentina, ao lado da túa casa, pero que non é ao lado. Nós estamos aquí na túa casa, na túa propiedade, e vémola pois eso, con cheo de escombros, estanche tirando a casa. Joaquín, cal é a situación que vivides agora mesmo? Como é posible? Bueno, pues ahora mismo la situación es límite, ¿no? Ayer han procedido con la parte de derrumba de este sótano, que no tiene ni permiso ni licencia para derrumbarlo ni para volverlo a construir, como nos dice la sentencia judicial del año 2023, donde le dicen que debe de construirme el sótano, si en caso de ser demolido debe de ser construido en su misma posición por la actora de forma inmediata la demolición y a su costa. Y bueno, tenemos otra documentación del ayuntamiento donde, consultado problema de xestión de expedientes, a día de hoxe non se presentou o proxecto modificado de derruba do edificio número 5, nin a solicitude de licencia de obra nova que permita a reconstrucción do soto número 3, donde nos encontramos, non en esta parte. Agora mesmo, claro, eles terían que presentar outro proxecto, pero antes de presentalo xa se puxeron a facer a obra e xa cho tiraron. Sí, correctamente, porque además de forma intencionada, ya desde el primer día en la obra me han estado haciendo daños en otra parte de la vivienda, arrancándome el canalón, por donde se me entró agua, donde estuve un fin de semana entero, además con lo que ha llovido en Galicia, en Vigo estas semanas, pues me ha inundado la vivienda, hemos tenido que estar achicando agua, incluso he tenido que contratar yo a empresas para que me vinieran a solucionar el problema. Xa non é solo o problema da vivenda, porque xa vemos que está como está, compañeiros, pero é que simplemente tamén o tema das amenazas, porque ti o que estás recibindo, Joaquín. Sí, aparte de eso, pues llevo durante estos días todos con un cachondeo de los obreros, riéndose de mí, diciéndome que estoy loco, diciéndome que tal, no sé qué. Incluso me han amenazado ya en varias ocasiones la persona que, bueno, se puede ver en mi ojo, que me ha agredido ayer, incluso me ha amenazado, ¿no? Ya hace unos días me dijo que me iba a arrancar as muelas, en galego, me lo dijo en galego, vouche arrancar as muelas. Y bueno, la consecuencia pues ha sido esta. Ellos dicen que yo lo he atropellado, que no sé qué, que no sé cuánto. Bueno, pues yo habrá que demostrarlo, pues no sé dónde. Sé que va a ser difícil porque esta gente cuenta pues con el poder que cuenta y demás, y veremos dónde está. Vemos que el constructor, arquitecto, lo tenemos aquí detrás, pero tampoco quiere hablar con él ni nada. Lo vemos aquí detrás mismo grabándonos ahora mismo. Sí que é certo que non quere falar, e de feito, unha das cousas está agora mesmo neste momento, sí que nos está Ahora mismo este señor nos está diciendo que salga de mi propiedad. Directamente agora nos mesmo, está saliendo. Nos lo efectivamente, temos aquí o constructor que nos está dicindo que saiamos da propiedade. E, compañeiros, a cousa está se poñendo un pouco violenta, polo tanto, o que imos facer é devolver a conexión. Esta situación que temos aquí, o que vive Joaquín todos os días, unha situación verdadeiramente dantesca aquí na República Argentina en Vigo, compañeiros. La tiró. Mi casa no estaba. ¿Pero por qué? ¿Dónde está el coordinador ¿Por qué? de Seguridad y Salud? No estaba en ruína. Salgan de aí No estaba en ruína. El suyo, el suyo, el suyo, el suyo. Llámela, llámela, llámela. Igual que tiene que derribar... Bueno, tremendo, eh? 12:59 minutos do mediodía, están vendo situación tensa, situación, digamos, case de mobbing, de acoso inmobiliario constructor, habería que ver como denominala, a que denuncia Joaquín. Óscar, conseguiches falar coa outra parte deste caso, co constructor, non quere dar a cara. Que che conta, Óscar? Estamos ante unha situación un pouco límite, os veciños falan desa situación límite, non? Bueno, no estoy de acuerdo con su interpretación. Lo de límite me parece una exageración. Eles de algunha maneira sí que reclaman eso, a licencia da obra no sótano, porque din que non formaba parte do proxecto inicial e que para derrubalo ou para tocalo de algunha maneira habería que facer un cambio no proxecto. Eso es una falsedad más. Conocen la licencia perfectamente, se la han facilitado a la policía local, según me han indicado a mí. Respecto a las manifestaciones que hace Quino y su familia, son falsas desde la primera hasta la última palabra que dice. Vimos a Joaquín que tiña un golpe no ollo, non sei como se pode chegar a estes niveis. No sé, yo de eso no tengo opinión porque nada sé y no he visto nada. Yo lo que sí sé es que le he visto a él subir a la cubierta del edificio cuando tenemos un servicio de seguridad en obra y no ha hecho caso de nada, no, se ha resbalado porque era un día con lluvia, no se mató de milagro, no cayó a la parte de la calle de milagro y usted mismo ha visto que le he dicho yo que por favor se alejara de una obra que está en ruina y que está en fase de demolición. ¿Sabe? É que nós estábamos no edificio del, non no edificio no número 3. No, señor, ustedes están situados en la zona del sótano número 5, en un edificio que está en ruina. Ela, o sea, vostede di que o veciño minte cando di que ese é o seu sótano, o sótano do número 3. No, yo no digo que mienta o no mienta. Yo lo que digo que miente cuando dice que se sitúa en un edificio en el número 5. Bueno, Patricia, pois acabamos de escoitar esas dúas versións. Claro, que di Quino que pouco menos que están facendo a obra queres ou non queres, non? Están como amenazando cos guindastres, pouco menos, non? Sí, é que ti dicías antes, Rocío, que aquí había dous protagonistas. Eu pregúntome onde está o terceiro, que é o Concello, porque isto ten toda a pinta de que vai acabar mal, porque xa está nun plano persoal, xa eu entendo que debería haber incluso unha denuncia, polo menos por lesións, porque este home ten a cara golpeada, e por ameazas polo que están contando. Eu non sei se enriba de todo isto está unha pantasma de acoso inmobiliario, porque a zona na que se está producindo todo isto é unha zona moi cotizada agora mesmo. E o que di un pouco este home tamén é que están intentando a él pois facerlle un pouco de mobbing para que marche, porque realmente pois a súa casa agora, o terreo onde está a súa casa vale moitos cartos. Pero si estamos falando de que el está no seu sótano e estamos vendo como estamos vendo as grúas enriba, co perigo que eso entraña, penso que o Concello debería meter man no asunto. Claro, o que pasa é que o Concello, que nos pusemos en contacto, que di, claro, é un pouco curioso vendo como está a situación que nos mesmos gravamos, que está todo en orde, Pablo. Sí, en orde, pero xa se ve que moita orde non hai. Moita orde non hai, non semella que hai. claro. Eu non discuto que poda haber certa parte de razón polas dúas bandas, non? Pero o certo é que non só Joaquín, sino todo o resto dos veciños dese número 5 da República Argentina pois sufreron gretas, filtracións, mesmo Joaquín afirma que perdeu o seu posto de traballo porque el era camioneiro e tivo que deixar o traballo para estar alí pendente, para que non lle... Hai un soto que compartían os dous edificios, a metade do soto foi demolido e quedou aberta a parte do edificio que está en pé, no que están vivindo estes veciños, e polo tanto aí hai tamén esa controversia con esa parte dos edificios. Exacto, eses dous sotos, eses dous números, onde parece que está a disparidade. Bueno,